Estamos, como dicía antes, bueno, estamos en Calvos de Randín, na Raya. Non, estamos en Milariño. Bueno, pero o Concello é Concello de Calvos de Randín. Calvos de Randín. Teresa, que é unha veciña daqui, e que ademais nos vai enseñar unha cousa curiosa, que ao mellor algúns de vos é a primeira vez que escoitades. Este pueblo, aquí perdido, xa casi chegando aí, bueno, na Raya, aquilo de ali a Portugal. Aquel monte xa de Turei. E vai de caras a Pitós e... A Pitós das Curvas. Sí, a Pitós, para baixo vai a Turei. Tourén. Sí. Bueno, pois neste sitio... Ela tamén é portugués. Non, só non ten no acento. Non ten no acento. Que esta muller non era... Bueno, ten o acento... Leva aquí toda a vida, pero o acento non o ten. Non, ni nós... O meu non conoce logo. O meu non é de aquí. O meu é do Morrazo. Entón o acento vai con un, e ese xa forma parte da identidade, non? E cando un o saca, hasta non fai ni unha cousa ben ni outra. Bueno, pois, fijaise que neste sitio, aquí, do Concello de Calvos de Randín, hai dúas aldeas, que é Vilariño esta, onde estou, Vilar, e polo lado portugués hai unha aldea que creo que lle chaman, hai, que non me sale, Sabucedo. Bien, pois aquí, aí, ao lado, isto está a falda da serra de Monteagudo, do monte de Monteagudo, que fan frontera entre España e Portugal. Pois, creo que un 22 de febreiro do ano 44, aquí se estrella un bombardero inglés, bombardero, entendedes o que é? Un avión destes que leva moitas bombas que eran os que bombardeaban. Bueno, pois, o feito é que ese día de febreiro unha flota, creo que decían de 16 avións que sale de Gibraltar cara a Bretaña francesa e iban a preparar ou bombardear posicións nazis para facilitar o desembarco de Normandía. Pois un deles bate aí no monte de Monteagudo, casi no cumio. De feito, o impacto dicen que foi na parte portuguesa, pero o avión deu a tombos e quedou na parte española. E outro tamén desa flota curiosa, desa flotilla de avións, foise a estrelar un pouco máis alá, na Serra da Estrela, en Portugal. Este avión iba tripulado por 2 ingleses, 4 canadienses, e lóxicamente, bueno, pues, imaginarse a escena, o avión que bate aí, prende lume, montaña abaixo cargado de munición, era un bombardero, e imaginarse o susto que se podía ter calquer ser humano, pos mirar toda a noite estoupar as bombas polo monte abaixo. Terrible. Lógicamente, do impacto morren os 4 aviadores. O sitio é acordonado en primer momento pola Guardia Nacional Republicana e os Guardias Civiles. Dice a lenda que aí, cando chegan os veciños, xa parece que estaba algo saqueado. Bueno, os veciños a mañán son, en certo modo, reclutados para recoller os pobres desgraciados que finan no accidente. De feito, estiveron aquí enterrados durante un tempo en Calvos de Randín, pero despois foron repatriados ao seu país de orixe. Na memoria popular queda o acontecimento e ollo tamén que quedan aínda algunhas cousas, porque os veciños de aquí aproveitaron, como facemos os galegos, todos aproveitaron parte daquela chatarra do avión para facer chancas. Fíjase, desde unha cornisa hasta unha porta, unha ventana, ou incluso, me comentaba Teresa e outra vecina daqui, que este cachino de aluminio que temos aquí perteneceu aos restos do bombardeo. Entón, como curiosidade, aí queda. Despois escribiremos algo máis do accidente. Vale, e darlle gracias a Teresa, non sei como é o nome de Aurora,
que nos atenderon aquí, aínda así, coa pinta que teño eu, de greñudo e todo. Pois, non fecharon a porta ni nada. Pois nada, veña, gracias, que vai con Dios. Que ustedes vayan tamén. Vou poñer a mascarilla.